Bueno, mamá, xa era hora de que me trouxera usted un parque infantil, Primeira vez na vida que piso un, que sempre di usted que estaba moi ocupada, traballando, non entendí. Mira, Charles, non me toque la coroa, que xa pasaron polo meu corpo 14 primeiros ministros. E agora o que quero é xubilarme e disfrutar dos cativos. Pero, mamá, como se vai jubilar usted? Que necesidade ten de jubilarse? Usted o que ten que facer é reinar hasta o día que morra. Usted é o seu, reinar. Non se jubile, mamá, por favor. Ti o que queres é xubilarte nunca. Ti o que queres é seguir vivindo como un peperete como viviches toda a vida. Hombre, se pode... Déxame en paz que é o que quero xubilar. Que non se xubile, mamá. No, xa veré o que fago. Ti fuche reina de Inglaterra moitos anos e agora disme que o que queres é deixalo, pero por que? Mamá, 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 te queres xubilar para sachar na horta ou coas veciñas ir a andar. Mamá, mamá, mamá. Escoita, mamá, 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 mamá. Pero porque a tua idade abandonas o palacio e vas pra aldea con moito menos espacio. Agora vas de discoteca coas amigas e na taberna sempre bota la partida que morro tes. Mamá, mamá, mamá.